o tiño confirmado, pero chegaronme así noticias de que de sacar así músicas novas. Eso é correcto? Moi correcto, Mario. É moi Bastante correcto. correcto. Vamos a sacar un disco que ten 14 cancións, que vai sair o primeiro sinxelo o 4 de marzo, o segundo o 18, e o disco sairá o 8 de abril. Pois sí, o día chegou. De feito xa pasou. Pois sí, os señores estes sacaron un disco, o Embora este, que é unha reinterpretación de este cadro. Polo que sei, polos datos que teño do disco, tamén van ca estética da música do disco. Hoxe vou estar reaccionando ás músicas que ten o disco este. E por qué? Pois porque me dá a gana. Creo que xa teño comentado que me gusta mirar moito reaccións e así. A verdade non sei moi ben por qué, pero eu creo que é como intentando validar a miña opinión a través dos outros. Esta é unha actitude tóxica e sinal de carencia afectiva na infancia? Comment below. E suscríbanse e todas esas cousas, vale? E así. Vamos mirar a cousa. Primeiro, quero dar crédito á miña referente en canto a reaccións musicais, que é esta señora, que se non a coñecedes, pois podedes ir mirar as súas cousas. E, bueno, falan en inglés ou así, pero agora todo o mundo sabe inglés. Vou empezar ca primeira canción que se chama Intro, e así. Bueno, non sei se vos compartides isto, pero a moi moitas veces gustame moito máis as intros e os interludios que teñen os discos en sí, porque me parece que fan un moi bo traballo en condensar toda a estética e todo o mundo sonoro dos discos en pezas que normalmente son instrumentais ou super curtas e así. Veremos se esta tamén cumple esta función. Bueno, sí que é... A ver, máis que hate, eu penso que un pouco... A ver, que claro, que o de clasificar as tendencias musicais en décadas moitas veces non se representan moi ben, en plan, na realidade. Pero... a mí estróname como máis finales dos 70 ou así, sin ser un musicólogo, nin historiador de música, nin nada disto, pero bueno, whatever. Parece que está bonito, é así, non? Se pensan que está bonito, é así. E decían o de... Se non fose por ti, non seguiría facendo isto. Eu xa cho advertín, disme sona moi ben e listo. Uau, que conformista deses, é así. A seguinte canción chámase Telón de Grelos. Telón de Grelos. Fun fact destes, así, un feito así gracioso, engrasado destes. O do Telón de Grelos, eu non o escoitara na miña vida, está aí como 3 anos ou así. Que o dixo concretamente un tipo que falaba, surprise, español. Esta é unha canle de odio aos español falantes, é así. Dicía o señor que claro, que a veces que era así, haciendo as cosas en gallego, que era así difícil pasar el telón de grelos. Eu como en plan, que coño é telón de grelos? Bueno, entendino, obviamente, entendín o que quería dicir con iso, pero non sabía que era así como unha cousa, en plan, algo que decía a xente. Vale, isto sí que é bastante máis 70s que 80s, non? Creo eu. Así máis disco, máis funky deste, así, bueno, non... Bueno, está bonita, non? Está bonita, non? Un pouco así nostálgicos destes, facendo así como apelación eso, aos grandes éxitos en gallego e así, de Andrés do Barro e así, un pouco facendo un paralelismo co revival actual. Bueno, obviamente, cando estás vivindo un momento histórico non podes analizalo con retrospectiva, en plan, se é un revival actual ou non, haberá que verlo, pois eso, dentro de 5 ou 10 anos ou así. Pero, bueno, de momento, penso que estamos así en boa dirección. Quero retopar, verte unha vez máis para asegurar non esquecerme da...
Bueno, esta fea non. Eu penso que, de momento, creo que a intro do disco sí que lle está facendo como xustiza ao universo musical do disco, non? Bueno, sempre me pregunto desto, así, a xente que fai músicas, así, si gravarán as intros ou os interludios ao final do disco como para representar en si iso, ou fan a parte diso. Eu penso que farán ao final, non? Como... Gustaríame destacar esta parte da letra que di: dixeches que non quería sufrir, verme era feliz como xogar aos Sims. Obviamente, xogar aos Sims é a puta felicidade. Poden ter os aros que queiran, e así, non saber se senes velares e así, pero xogar aos Sims teñeno ben. A puta cultura pop en Simlish está decaendo. Necesitamos referentes pop en Simlish. Por favor, porque este disco ten unha ocasión en Simlish. Se non ten ninguna ocasión en Simlish, podes estar bastante decepcionado, é así. Lo que te di xa non vale nada. Hola, ondas non vas quedar un bar. A ver, esta tamén a coñecíamos, é así, en plan, pregúntome o de ontás. Eso de ontás é unha cousa, a xente di esas cousas, de verdad, ou están intentando en plan como forzar para que a xente empece a decir esas cousas ou así. A ver, obviamente todo o que sexan neoloxismos non estén aceptados pola Academia Reguladora dunha lingua, pois todo mola, é así. Pero realmente, a xente di iso realmente, é así. Bueno, whatever, é así. A seguinte canción chamase Interludio. Será un interludio chamase solo así. Funky deses. Pois non o sei, a verdade, meu fillo, non sei como facer. Bueno, sí que parece un interludio, non? O chamaríase... Bueno, creo que estaría gracioso que se chamara interludio unha canción que non fora un interludio en sí, pero bueno, un pouco decepcionado por iso. A seguinte xa a coñecemos, e así que se chama como Goku, como Son Goku, como a Son Goku, que isto, se non me trabuco, é unha liña da miña canción preferida do mundo, esta. O que eu acho é sube, teño os meus botando fume. Imos con máis Son Goku todo día nunha nube. Pero bueno, a ver, obviamente, este señor tampouco non inventou Son Goku, é así, non? Ou si? Inventou Son Goku, o señor Albite este. Morada, veña sube, y como Son Goku vimos paseando una nube, y como Son Goku vimos. A ver, esta xa tiño escoitado máis, agora mesmo só estaba escoitando a Dolly Parton, a Sepdalista e a Loboda. Isto era un pouco así fora da miña zona de confort destas. Xa aprendín a amar toda a vibe da canción e así. Cando Sia a de Chandelier, sacara de Chandelier e así, sacara o disco, o videoclip este de Chandelier que a Nina está bailando e así. Creo que foi unha das primeiras veces que me gustaba realmente un videoclip onde non salía a xente que o cantaba ou así, non? Pero xeralmente non me gustan moito os videoclips nos que non sale a xente que fai a música, vamos. A seguinte é co puto mel nos beizos, que mal educados, si ti pensas que se pode andar por aí falando con ese vocabulario, poñenlle ese vocabulario a unha canción. Comenzando a acordar a resaca fatal, con vas al lado se eso quedó cristal, debería ir a par. Pero está bonito non? Pareceme que sí que é bastante coherente así polo que acabo de ver, polo que vin de momento, en plan sonoramente e temáticamente non un pouco así romance, un pouco transcendental e así, un pouco que está moi ben que existan cousas como a Nao e así, pero a min personalmente pareceme moito máis reivindicativo as cousas que non son concretamente reivindicativas, que eu intenta liberación popular, todo día, liberación, liberades, cousa, mala, Estado español feo e tal, non sei que. Que vale, si, entendémoslo. A seguinte canción chamase Achégate, é un feat ca legend, ca lenda, ca icona Sleepy Spices. Dramático destes.
Bueno, que tamén se dixo, así, en plan, tanta inspo, en plan, para ir de festa tuveron neste ano, no que literalmente non se pode salir de festa ninguna. Bueno, polo verán sí que se pode salir de festa. Bueno, a verdade que esta canción, a ver, está ben, pero creo que lle faltaba un pouco máis de chicha en algún lado, así, non, a mí gustame así os altos e baixos, así, quedar así como na mitade ou así, en plan, quedar así como... Non é así a miña vibe, é así, vibe check. A seguinte canción chamase Que pensas? Esta intro non me recorda aos Rugrats estes, os bebés estes. A mí recorda moito a estes. Bueno, vou no buscar a ver si se... Esta é unha canción de Bruno Mars. Non? Boa, bueno, a ver, non sigo Bruno Mars ou así, pero eu penso que esta é literal unha canción de Bruno Mars. Non hai unha canción de Bruno Mars que se parece moito a esta. Non moi fan de Bruno Mars, non moi fan do rollo Bruno Mars e así, pero bueno, sí, prosigamos. A seguinte canción é Morderche. Ai, non morderte. Será morderte ou será un erro? Ese sintetizador así todo en plan cutre chungo sí que é bastante máis 80s, así. Pero é un pouco 80s fit unha canción de Badial, non vos parece? En plan o ritmo de... Bueno, not mad, non me parece mal esta canción, está bonita así, non? Bueno, de morderche así un pouco, sin máis. Un pouco caníbal sempre se foi, un pouco canibalismo sempre se practicou e así. Algúnha vez bebeche de sangre de alguén ou así? Beber a lefa non vale, A seguinte canción chamase Kleenex deses. Que sabedes, bueno, non sei se sabedes que Kleenex que era unha marca comercial ou así, non sabes, como por exemplo os chicles tamén era unha marca comercial, son estas míticas cousas que a marca comercial, como Pan Bimbo, fan fact deses. A min isto soame moito ao que nos 70 ou 80 concebían como futurista, así, como imaginaban en plan, como a sociedade en plan futura ou así. Como cando nos Simpson Lisa ia á universidade e había hologramas de árboles, era no 2010 en teoría. A seguinte canción chamase Game Over. Espero que o pronuncien así, porque senón estaría bastante decepcionado, así. A ver como soa de cousa desta. Isto é unha intro dun talk show destes dos 80. Isto sí que é bastante 80, é así. Zetangana Founded, Bueno, a verdade que non me encanta moito así esta vibe así raperilla chunga así. Pero bueno, a ver, en plan, vemos así como un pouco de graduación. Que a ver, está ben, obviamente, que representes a variedade dos teus estados de ánimos. Ou a xente que está todo o puto día en plan bo rollo, tío, non sei que, guau, como mola, chaval. Que ben, que amigos todos. Esa xente está máis chea de merda ou así. Despois por atrás, non che digo nada. A seguinte canción é a canción que dá título ao disco que se chama Embora, con Tony Martelo e Coco e así. Que, bueno, a ver, pareceme... Bueno, non comentei o do título, é así. É un termo que xeralmente non se usa en gallego, que se usa máis en portugués ou así. Está ben así como recuperar en plan léxico e tal, que é propiamente galego, pero que non se usa por preferir as formas españolas e tal, así que bonito. Hai un paxaro azul no meu corazón que quere fuxir, mais son dura con el e digolle, fica aí, non vou deixar que ninguén te vexa.
Hai un paxar azul. Ah, isto era o que poñía outro día o Monti dos senes velares, e así, bueno, dun fonema que puxo que estaba mal, e así. E, bueno, claro, a ti pode dicir que é asturiano, así. A ver, que podía, obviamente, dicirlle, no, pero fai... É difícil para a xente que non é nativa en gallego facer esas senes, e así, porque non... Non fumades. Non fumedes, non fumedes. Fuma pa qué? Fuma pa qué? El que fuma está haciendo el papel del pendejo. Non houbo máis polvos de reconciliación, decían. Así é como se reconcilia a xente, ou así? Polo visto non funciona moi ben, ou así. E, por último, a última canción chamase Un feliz descanso, é así. Que significa isto? Morrer, ou así? Will found out, vamos mirar. Queremos recordarles brevemente os espacios que poderán ver hoxe mesmo aquí na Televisión de Galicia. Tamén queremos agradecerlle a atención adicada e desexarlles un feliz descanso. Isto parece un documentado 2. Esta é unha música dun documentado 2, non me dixades. Un pouco turbio esta canción para acabar o disco, non? É así. Pareceme en plan un pouco aburrida así a xente que sempre intenta como representar eso na súa obra, bueno, quen di na súa obra tamén di na súa vida, en plan como en plan felicidade, en plan exaltación, en plan do fermoso, tal, bonito, tal, non sei que. Sempre hai un final feliz, sempre hai en plan ao final todo se resolve ou así. Non, moitas veces non se resolve todo, é así. Moitas veces as cousas son unha puta merda, non se acaban de resolver ou así. Hai que aceptalo. E creo que este é un xeito bonito de facer moi festucas e así, moitos amores, pero ao final ainda sigue sendo todo unha puta merda. Pode ser resolver no futuro? Pode ser que sí, non sei. Pois, vai estando cousa así, vai estando cousa así. Ah, van sacar tamén merch e así, van sacar un vinilo, creo, e máis cousas e así. Eu vou comprar o vinilo, non teño cousas para escoitar cousas de vinilo e así. Pero, bueno, colgar na parede, porque é moi bonito o cuadro ese, así. Pues así. Ah, eu tamén teño restock no merch, así, se queredes comprar merch destes, así, podedes comprarlo, así. Non vos obligo, pero é unha posibilidade. Creo que vou ser Patreon deses, así. O que pasa é que estuven así como facendo en plan contidos para poñer o Patreon, porque obviamente se faz Patreon, pois terá algo que poñer o Patreon, non, whatever, é así. Ah, estou buscando outras muletillas que non sexa é así, porque se ríen moito de min por dicir moito é así, deses é así. Así que se tedes algunha suxestión así do que podo decir en vez de é así, comment below é así. Se me parece unha puta merda, porei puta merda, pero se non, considerei é así. Abúrese, é así, unha picos, é así, portadevos ben, non andar a drogar, é así, e non andar por aí de chill, que sei que andades por aí de chill hasta as 6 da mañán, putos porcos, anda veña, abur.